María, moi boas. Antonio Palacios. Unha viaxe por Galicia. Temos que decir que Antonio Palacios é un coñecido arquitecto con obra en moitas partes. Sobre que vai este libro? Porque xa me contaches algo antes e deixaste... medio te engañei, non? Porque pensaste sí. Que íbamos falar da obra de Antonio Palacios e realmente, bueno, a ver, Antonio Palacios é un arquitecto, eu diría que dos máis influintes da primeira mitad do século XX en España. Naceu en Porriño, no 1874. Entón, a parte da súa obra, que, por exemplo, en Madrid é onde máis obra... sobre todo coñecida, ten moitos edificios como é o Palacio de Comunicacións ou o Círculo de Belas Artes, ten obra tamén aquí en Galicia, en Vigo, sobre pero a él gustaballe moito unha cousa, e é facer cadernos de campo. A él gustaballe percorrer Galicia e o norte de Portugal, unhas veces iba acompañado por seu irmán, José, bueno, que era boticario, claro, e outras veces iba acompañado tamén de Valentín Paz Andrade. Ajá. Entón, e lo que facía, pois eso, eran cadernos de campo. Que chegaba a Vigo e a ver unha, mira, Igrexa Románica de Santiago de Bembibre, pois a él gustaballe aquel capitel, entón sacaba de lápiz e dibuixaba, facía anotacións ao respecto, non ves? Pois isto fixo pois por toda Galicia. Entón, realmente era unha faceta del a parte da súa obra profesional, non? Pero vese que é unha persona bueno, pois interesada nas artes sí, plásticas, algo relación ten evidentemente, pero bueno, ao principio non é, pensei claro. Que el se inspiraba para facer as súas obras en todo o que se ve neste que, libro, que pode no, que sí, que algunha cousa, sino que sí, que algunha inspiración lógicamente tería. Pero bueno, pero unha persona vai máis aló, non que lle gusta non é as artes plásticas, sí. Especialmente a pintura, el de feito pintaba tamén, pero solo en privado, digamos, non? E bueno, unha persona que lle gustaba poñer en valor tamén pois a paisaxe galega, o noso patrimonio. E aquí pois recolle un pouquiño pois todos eses cadernos de campo. E vai por toda Galicia. Dibuixando e recollendo o que lle gustaban que incluso as gardas, porque as guardas están feitos precisamente con dibuixos deses cadernos de campo. Ves, este era unha dos seus retratos. Dos dibuixos que facía, pero para a intimidade, que tería guardados na súa casa ou colgados ali tamén. Supoño que este tamén sería dos seus... Sí, esos son dibuixos dele. Estos son reproduccións dos seus cadernos de campo. Bueno, pois pareceme precioso. Atopamos unha bueno, faceta ao principio, evidentemente, fan un percorrido un pouco pola súa obra, a súa vida. Pero... Por eso empezamos coñecendo Antonio Palacios e despois esa sensibilidade que el tivo para ir recollendo pequenos detalles, cousas que lle impresionaban ao longo de toda a nosa xeografía. Plantas de igrexas, capiteles, santos... E tamén a través desto non só coñecemos a ele a súa faceta, sino tamén moitos sitios de Galicia. Pon en valor o que xa dixeches ti, o noso patrimonio e a nosa paisaxe. Pois, vámoslo recomendar para pasar un rato... Porque ademais ler lese enseguida é para disfrutar con calma, claro. Para disfrutar con calma vendo todas estas ilustracións tan bonitas en unha moi coidada edición. Pois xa saben, dediquenlle un ratiño a Antonio Palacios, xa verán como pasa ben.